Eu dou 31.000 duros, eu creo que é o que vale. Non hai para onde ir máis, trai, é igual. Primeiro que miramos é que non sea moi delgada, que teña grasa. Por exemplo, como esta, ves? Que ten un pouco de grasa. Pois é moi delgada e é boa, queimase, quédase nos negra. Entón miramos sempre que teña grasa. A grasa vémola aquí. Si tocamos, é por viramos a confirmación da xata, a conformación. Que sea boa, que ves que ten un bon choletero, e depois miramos que brille, que sea de mamar, que non sea unha res de pienso, podendo ser. E na máis e os kilos, claro. Eu cando já estou comprando xa estou mirando o que pesa, porque eu depois teño que vendela por kilo. Para pechar o trato, un apretón de mans é a marca persoal que identificará ao comprador. É igual, mándalle que saque 10 euros. E acabou a función, non andas máis dando a voz. Ai, que saque... Bueno, pues está vendida, igual, ala, unha tulería, ala. A calidad dos becerros que se manexa aquí, eu creo que hai moi pouquiñas feiras de Galicia que a teñan. E iso fai que aquí se desplacen compradores, sobre todo de Asturias, moito asturiano, que exixe moita calidad, algúns catalanes, e tamén desde aquí os propios compradores ou tratantes de becerrea da zona e da provincia de Lugo, pois para outras provincias de Galicia. Vigo leva moita carne de aquí, Coruña, e tamén comunidades como Castilla-A Mancha e incluso Madrid. Creemos que eso é un elemento importante e que nós temos tamén que potenciar e seguir axudando a estas persoas que veñen aquí porque son o elemento clave de esta transacción comercial. Yo soy catalán, pero estoy casado con una, como he dicho antes, con mi esposa que es gallega, y quiero tanto Cataluña como Galicia, porque es muy diferente una cosa de un lugar a otro, y estoy muy introducido aquí, entonces pues mi función es vender al público. Por eso yo nomás compro mi producción y yo me hago todo, desde comprar el ganado en vivo hasta venderlo al público. Aquí venimos buscando la carne natural y buena, que por desgracia en España está quedando muy poco, y el reducto final, que si no sabemos defender se nos terminará, es León, sobre todo Galicia principalmente, y parte de Asturias. El resto, por desgracia, ya casi todo es granja, y la carne natural está desapareciendo. Entonces, que le estén dando de mamar, lo esencial de todo es que la ternera esté mamando hasta que se sacrifique, porque la carne es mucho más buena y más tierna. Entonces, eso queda prácticamente en este reducto de esta zona. Vengo desde Oviedo, llevo 30 años viniendo a este mercado y vengo por la calidad de la carne que hay en esta zona. Nosotros compramos generalmente todo por aquí, bueno, matamos ganado de cooperativas, de clientes que xa non nos mandan, o sea que é un pouco diverso, non? Ás veces, pois, se non nos chega o que nos mandan as cooperativas e esa xente, pois compramos tamén no mercado. E habitualmente compramos no mercado. Aínda que a feira destaca pola comercialización do gando vacún, tamén se poñen a venda outros animais como os porcos ou as ovellas. No exterior, un gran colorido de produtos de todo tipo
enchen os postos ambulantes, dende maquinaria agrícola, ferramentas do agro, ata unha grande variedade de postos de verduras e hortalizas na zona onde se celebraba o antigo mercado gandeiro. E como en toda feira galega, non podía faltar tamén a tradicional degustación do polvo a feira, un dos principais reclamos do visitante que se achega á vila nesas datas. A feira de Becerría para nosotros é unha das joyas e un dos elementos que queremos preservar, que queremos potenciar e que queremos que no futuro siga sendo un punto de referencia das feiras tradicionais de Galicia. Non en vano estamos ante unha das mellores feiras tradicionais de Galicia